verdade, a min o dos luns que pouco che me gusta. Sí, a min tampouco che me presta nada a segunda-feira, Perdón? Os luns. Sí, a ver, segunda-feira, Carlos, a que me segunda-feira. necétrate. Pero vamos a ver, tiene Hoxe un bicho. luns. Pero vamos a ver. Estou falando da feira, xa rematou. Segunda-feira, luns, segunda-feira. Tiene un bicho o vídeo da nosa compañeira Alba Mancebo. A ver, o na TVG, escoita. Segunda-feira, terceira feira, cuarta feira. Sí. Sabíades que antes se empregaban estes nomes para os días da semana? Sí, como no portugués. E vos, que preferides? Luns, martes, mércores, ou apuntadesvos á campaña e escolledes a segunda-feira, terceira feira, cuarta feira. Aí está, Alba Mancebo contándonoslo. Poden ver o vídeo, por certo, vídeo da Televisión de Galicia que se fixo viral e que recolle a campaña Nos feiramos de segunda a sexta. Eu funche a leira na segunda feira, collemos rabizas que che son ben ricas. Fun buscar tesouros que poder guardar, por iso até a leira fun coa miña mai. E na terza feira vimos a estribor. E vostedes como lles chaman os días da semana? Oíron estas formas? Segunda, terza, terceira feira, cuarta, quinta. Téñeno así utilizado? Ou saben de que vai este sistema? Por exemplo, Belén, ti como lles chamas os días? A verdade é que eu xa aprendín luns, martes, mércores, etcétera, e sabía do sistema das feiras por Portugal. Pero como en tantas cousas que teñen que ver coa lingua, isto de decir eu nunca tal oín, iso nunca se dixo así, é un pouco arriscado, porque unha cousa é que nós, na nosa zona, na nosa xeración, nunca escoitáramos chamar a algo de determinada maneira, e outra que poidamos asegurar que nunca se dixo así. Traemos desde logo probas vivas de que neste país chamouselles, e aínda se lles chaman algúns lugares, os días da semana por este sistema de feiras. Pero como tantas outras palabras que utilizaban os nosos bisavós e avós, pois foronse perdendo. Dicíamos que todo este rebumbio das feiras venlles a conto dunha campaña que botan a andar a Mesa pola Normalización Lingüística e a GAL, que parte precisamente de que estas formas son galegas. Marcos Maceira, da Mesa. É unha forma que é puramente galega, que nace en Galiza, que se estende a partir de Galiza polo resto do mundo mesmo, e que, como dicía, por influencia do español, pois seguramente foi reducíndose a presenza na oralidade popular, non? Mais que unha forma que, a pesar de todo, sigue viva e que non hai ningún motivo para non utilizarmos, non? Sería bo mesmo recuperar esta denominación da semana, non? Por feira, segunda, terza, cuarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Sábado e domingo, non hai sétima feira, non. Non, aí xa non temos feira, aí descansamos. Aí descansamos. Non só son formas galegas, senón que están tamén incluídas na norma do galego e podemos utilizar tanto un sistema como outro. E esta é claramente unha forma xenuína que ademais está plenamente admitida na norma oficial do galego, non? A norma oficial do galego recolle dúas formas, a que maioritariamente se emprega hoxe, luns, martes, mércores, xoves, venres, ou esta outra que tamén se recoñece como plenamente galega, non? Entón, habendo esta posibilidade de utilizarla tamén dentro da norma oficial, non entendemos como que non se utiliza, non? Por lo menos nas formas escritas ou na utilización a nivel oficial, no? A nivel institucional da lingua. Nesta campaña que promoven a Mesa e máis a GAL vai haber toda unha serie de recursos para que saibamos a historia destas formas, para que as aprendamos e poidamos combinalas cas formas que xa sabemos, recursos para a rapazada tamén, como esta canción de Mama Cabra que estábamos escoitando, e outros que poderemos utilizar a partir dunha web específica da campaña. Imos ter un banner onde a xente vai poder utilizar a través do seu teléfono móvil, saber con ese banner en que día de semana está, vais poder descargarnos terminais e cada un saber mirando no móvil en que día de semana está, tamén poñerlo en páxinas web,
no seu propio computador na casa, como dicía, calendarios, testemunhos vivos de persoas que aínda utilizan ou aínda lembran da utilización mayoritaria destas formas. Así que nada, imos recuperar a sabedoría e o coñecemento dos nosos, non? E recuperar tamén parte do que significa a nomenclatura dos días da semana. Hoxe estamos na segunda feira, neste día que compartimos con todos vostedes, e no que buscamos tamén recuperar eses nomes. Son formas galegas, isto xa non lo acaba de decir Marcos Maceira, pero escoitar a quen escoitaches, Belén. Podemos lerlles, por exemplo, a Rosalía en Cantares Gallegos. Dime se garda lo pano que che din por San Benito, que o merquei na quinta feira por 12 cartos e pico. Pero se creen que isto xa queda moi atrás, vayamos ao noso século e preguntémoslle a alguén, por exemplo, do Concello Ourensán de Entrimo, Rafa Adán, de Olelas, como lle chaman ali os días da semana? Empregamos luns e martes como na maioría de Galicia, e depois empregamos cuarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado e domingo. Pregunteille así concretamente ao meu pai e díxome que el xa desde pequeno era consciente de que el, todos os meus avós, os meus bisavós empregaban as formas luns e martes, pero despois empregaban cuarta, quinta e sexta perfectamente. E ademais son conscientes que en Portugal empregan segunda e terza para luns e martes, pero eles dicían, cando falamos entre nós, empregábamos luns e martes e depois a formas cuarta, quinta e sexta. Así que o día da Lúa e o día de Marte mantéñeno, respéctano, pero Mercurio e o resto xa nada. Cuarta, quinta e sexta. Por exemplo, en Olelas, en Entrimo, pero xa se estou escoitando dicir, claro, isto ha de ser influenciado portugués, porque Entrimo é un concello fronteirizo. Imos logo moito máis ao norte, a Bergantiños. Isto xa son palabras maiores. Seguimos concretamente a Laracha, parroquia de Golmar, onde vive María Pombo. María, bos días. Buenos días. A ver, vostede como lle chama os días da semana? Hoxe, a que día vivimos? Eu chamolle como lle chama todo o mundo agora, que eu nunca lle chamei, se eu vou falar. Pero chamolle luns, luns, martes e miércoles e jueves, como todos. Pero antes cando eran cativas, escoitaba algo. Pero miña nai, por exemplo, sí. Miña nai chamaba cuarta-feira, quinta-feira, venres, sábado, domingo. Cuarta-feira, quinta-feira, venres, sábado e domingo. Cuarta-feira, eso decía corta-feira. Corta-feira. Quinta-feira. E toda a xente así do tempo de súa nai lle chamaban así? Sí, era corriente eso. E vostede aprendeu, non? Aprender, sí, que eu aprendí. E despois cando deixou de dicilo? Eu nunca o dixen, porque iba a unha escola xa que era a Escola Nacional, e tiña un maestro que falaba castellano. E dixo, iso de corta-feira hai que quitalo, non? Ni me dixo que había que quitar, pero nombrábano de outra maneira, eu xa non falei así deso, pero, sentir toda a vida. Pois agora será o momento de recuperalo, María, que xa estamos no momento. Eu se o que recuperaron a ver se hai que ser agora, porque senón xa logo. Tennos que aprender, María, porque nós ainda estamos intentando aprender o sistema este das feiras, pero non nos acorda cal é a corta e cal é a quinta. A corta cal é? É miércoles. E a quinta? Jueves. Moi ben. Isto apuntalo porque non somos de ciencias. Despois somos de letras. Dos meses que tamén tiñan como as feiras. E como eran os meses? Os meses, por exemplo, pois decían xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, San Juan, Santiago, agosto, setembro, Santos, San Martiño e Nadal. E agora, claro, tamén se foi perdendo iso. E agora iso tamén nadie o nombra así. Pero din mes de Nadal. Como? Porque eso sí, o dos nomes dos días da semana sí que xa escoitei menos, pero sí o de mes de San Xoán, mes de Nadal, isto ainda se escoita. Sí. E tamén na súa casa aí en Golmar, non? Tamén. Correcto. E había algunha canción, algunha copla que tamén levaba isto do sistema das feiras? Pois eu deso non me acordo, non. Da corta-feira? Non me acordo. Corta-feira logo ben. Sí. Como era? Iba a dicir, hoxe é luns, amanhã martes, corta-feira logo ben. Domingo tarame un ano por saber quen me quer ben. Canto sabe María, canto sabe María. E corta-feira calera que xa me esqueceu? Hoxe é luns, amanhã martes, corta-feira logo ben. Pero corta calé? É miércoles. Aí está. Boa memoria, moi ben, María. Domingo tarame un ano por saber quen me quer ben. Bueno, e nesta segunda feira que vai facer, María? Como ten o día?
Hai uns días teños todos iguales, porque estou jubilado e xa non fago nada. Como debe Igual ser. corta que quinta. Como debe ser. María, un bico grande, para Laracha, para Golmar. Bueno, gracias, igualmente. Bueno, xa ven que María non recolleu por motivos diversos a tradición das feiras, pero que sí na Laracha, en Golmar, utilizábase a segunda, tercera non, pero sí a partir da corta, non? Corta e máis quinta feira. Xoan Abeledo, moi bons días, Xoan. Bon día. Ademais de socio da GAL, unha das entidades que promove esta campaña, ten pescudado moito na fala popular a través dos documentais que realiza o colectivo Filmes de Bonaval. Xoan, hoxe que día, a que día estamos? Bueno, hoxe é segunda feira. Vostede, segunda feira. Segunda feira, aínda que xa esteña absolutamente perdido na fala popular galega. Que pena, porque si é certo que moitos pensarán, o que dicíamos antes con Belén, que é unha especie de contaxio do portugués. Non, segunda feira é un xeito absolutamente galego de chamarlle este primeiro día da semana. Exactamente, eran os nomes tradicionais que arrancan xa do reino suevo e da imposición por parte da Igrexa de nomes cristianizados frente aos nomes pagados. Claro. Que eran os que viñan dos nomes dos planetas, non? Dos astros. Exactamente. Na familia de Xoan, usáronse algunha vez estas formas tradicionais? Meu pai era de Coristanco. Meu pai foi o primeiro que me falou deles, porque el nunca os usou. Meu pai agora tería 90 e tal anos. El nunca os usou, pero sí se lembraba que na súa infancia os vellos usaban pois corta-feira, quinta-feira, que eran as formas vivas en Bergantiños. Miña nai, que era xa da comarca do Eume, de Monfero, aí na miña familia teño registrado corta-feira, pero xa nunha das variantes dese ditado popular que nos acaba de recitar a señora. Daquela xa estivemos na fronteira, en Entrimo, estivemos en Bergantiños, por Monfero tamén. Noutras comarcas galegas tamén estaban vivas hai algunhas décadas este sistema. Sí, estaban realmente por toda Galiza. Témolas registradas desde Ortegal, desde Cariño, onde registramos formas como carta-feira. O ano pasado estivemos grabando unha señora de 70 anos na terra de Soneira, nunha aldeiña que se chama Beizana. Ela lembrábase de que os seus avós lle ensinaran corta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Ajá. Sí. A todo isto, se vostedes no seu contorno utilizan esta nomenclatura, por favor, chámenos, que queremos sabelo, Que nos chamen ao 981-540-979 ou 981-540-989, que nos lo conten polas redes sociais, polo Facebook, tamén o facebook.com/Galicia por diante, tamén polo Twitter, GPorder Radio Galega, e como nos fai Noel González, que nos di que a él, a súa aboa, lle falaba tamén por feiras. Di, miña nai sempre me dixo que a súa aboa, ou sexa que a del, ou será a súa bisaboa, usaba feiras. Non acostumo a feirar, aínda así pareceme xenial a campaña. Saudiña. Os días e os meses tamén, non, Xoan? Sí, que nos dicía antes tamén María, o mes de San Xoán ou o mes de Nadal. Na infancia, eran os meses tradicionais. O que pasa é que teñen efectivamente certos paralelismos cos días da semana, no sentido de que son moi diferentes os meses tradicionais, digamos, aos meses do castellano, pero orixes diferentes. Os días da semana, como xa dixen, era unha orixe institucional na Igrexa e no propio reino suevo, frente ao paganismo, en canto os días tradicionais teñen unha orixe popular. E por que se perderon en 2 xeracións, prácticamente? Porque, claro, é moi difícil comunicar, ou todo o mundo fala por feiras, ou todo o mundo, ou unha boa parte da xente fala por feiras, ou senón é difícil chegar a comunicar hoxe en día na Galiza utilizando formas como terza-feira ou segunda-feira, porque non son xa as habituais. O mesmo pasa cos días da semana, cos meses dos que falábamos agora, non? En ese sentido hai un paralelismo, porque cando eu era pequeno, todo o mundo en Monfero, por exemplo, usaba os días tradicionais. E en apenas 20 anos prácticamente teñen desaparecido,
un neno hoxe en día non entendería se lle falamos do mes de outono, pensaría que estamos referíndonos a estación do ano. Imagino que de xeito coloquial non se dicía segunda feira, terza feira, dixe segunda e terza directamente, non? Depende das zonas. Sí, tamén. A única comarca onde eses días continúan vivos na Galiza, plenamente actuais, que a Baixa Limia, os concellos de Lobios e Entrimo, aí as formas que utilizan son cuarta, quinta e sexta, xa o dixo antes Rafa Adán. Por exemplo, en cuarta topamos formas diferentes, non? Tamén. Como? Segundo os lugares, atopamos cuarta ou corta claro. ou... Pero esos son pronuncias diferentes. Da palabra cuarta. Daquela, se nos queremos aprender tamén este sistema e combinalo co que xa sabemos, como nos recomendas empezar? Porque ainda nos custa un pouco, xa vía Xoán, sobre todo os días do medio. Segunda e sexta creo que temos claro, non? Segunda e luns, sexta e venres, pero algún truco para aprender tamén os do medio sin ter que parar a pensar? Están estas cantigas populares, non? Estoume lembrando de unha recollida na estrada que di hoxe luns, mañá e martes, corta feira logo ven, quinta feira, sexta feira e o sábado tamén. Esta foi recollida no Concello da Estrada. E por que se comeza na segunda? Por que segunda feira? Porque o primeiro día da semana é o día do Señor, o domingo. Pensemos que o reino suevo, no que teñen orixe estes nomes, foi o primeiro reino católico após a caída do Imperio Romano. Entón, claro, reservábase a primeira feira, o primeiro día da semana e o domingo, e o día do Señor, Dominus, claro, domingo. Vale. Pois máis recursos para aprender o sistema das feiras en seguidiña. De feito, vai haber unha presentación desta campaña que promoven a Mesa e máis a Gal o día 25 na feira de Padrón, con polvo á feira, que de feito vai ser, pois, de alguma maneira quen represente esta campaña, e habemos ter oportunidade, como dicía antes Marcos Maceira, de poder incluso descargar recursos pro noso móvil ou computador para sabermos ben en que día vivimos. Que a min cústame por calquera dos sistemas. Non sabes en que día vivimos. Pois agora hai que pensarlo máis, pero recuperalo, aproveitar este momento, este empuxe para facelo. Sí. Que Xoán, que nada, que parabéns pola iniciativa e que saia adiante todo que sexa recuperar o idioma e sobre todo esa parte que igual temos esquecida e que pensamos que ven de fora, etcétera, etcétera, pero que non, que forma parte da nosa vida, recuperala deste xeito. E ademais que nos une con Portugal, con Brasil e co resto de países da lusofonía. Iso é. Xoán, moitas grazas. Nada, un abrazo. E tamén parabéns a Televisión de Galicia e a Alba Mancebo, que funcionou moi ben, están facendo vídeos moi chulos, xa falaremos de algún máis dos que está facendo a compañía da Radio Televisión de Galicia, que se convertiu en viral e que serviu tamén para propoñer como debate a recuperación dos nomes propios dos días. Non sufran tanto por coxe sexa segunda feira, que corta feira logo ben. E despois xa a sexta, sí, pero imagina. a corta segue sendo igual de longa, porque non...